Que tal de novo, saúdos, moi boas tardes. Estamos e retomamos as charlas co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, despois de un pequeno parón. Vamos a aproveitar para preguntarlle, porque tamén estivo, creo que descansando. E a piques de rematar este verán, imos con temas de actualidade municipal. Esperemos que a todos vostedes tamén lle interesen e lembren que se queren participar de algún xeito, pois como estes programas son grabados, poden facelo poñéndose en contacto con nós e formulándonos calquera pregunta que lle queren que despois lle transmitamos ao propio alcalde. Juan Manuel Rodríguez, que tal? Bo día. Hola, bo día. Encantado de estar aquí. Pois, bueno, non fai moito tempo, pero dende logo neste tempo, desde a última vez que veu, dixo vostede que iba a tomar algún tempo de descanso, non sei, creo que foi así, porque non se llevou para o Concello pouco tempo, Así foi, estiven 2 semanas de vacacións, creo que as necesitaba, xa dende setembro do ano 21, que estive unha semana fora, non tivera vacacións durante 2 anos, eu creo que para a frescura mental que son fundamentais, non? Está claro que a política é unha actividade intensa, a min gustame moito, non me podo queixar, estou moi agradecido de poder ser o alcalde de todos os cercedenses, de poder impulsar políticas en beneficio do interés público do noso concello, pero para todo o mundo é necesaria unha pausa e, por suposto, que para min, que son humano, como a todas as persoas que nos escoitan, tamén veño con máis frescura mental. Desde logo tamén me coidei, eu creo que esa frase de mente sá en corpo sá é totalmente certa, e nese sentido pois xa moi ilusionado en todo o traballo que está por diante, levando con moitísima intensidade e esperanzado de que os resultados pouco a pouco sigan véndose no territorio. Ben, comeza de algún xeito esta nova legislatura, aínda que xa fai uns meses que foi as eleccións, pero dende logo podemos decir que comeza o curso escolar, comeza de alguma maneira pois a vida ordenada, non? Polo menos para moita xente xa con unha certa disciplina de horarios. Non sei se vostede tamén está enterado, evidentemente o curso comezou en Cerceda con normalidade nos 2 colexios dos que dispoñemos, non? Sí, é curioso que mencionas o concepto de curso escolar que coincide normalmente coa apertura dos cursos políticos, dos partidos políticos, o cal non me parece moi lóxico, non? Porque eu creo que o curso político que comeza en xaneiro de cada ano, porque realmente moitísimos trámites e moitísimos procesos que afectan a calquera administración teñen unha temporalidade anual. E, polo tanto, eu creo que aí é cando comeza o curso político, aínda que normalmente hai actos de inicio de curso político durante o mes de agosto, o mes de setembro, como tamén acontece co curso escolar, non? Nós, por suposto, que estamos enterados, e nese sentido o Concello de Cerceda ven facendo un importante traballo, como foi facendo durante todas as anualidades, cando menos dende que eu son alcalde e incluso antes, non? No colexio do CPI o Cruce vaise cambiar unha malla durante este mes de setembro, fixéronse habilitacións eléctricas para adaptarse á oca, reparouse unha cuberta, impermeabilizouse a terraza do patio. Con respecto ao colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, cambiouse o chan dunha das aulas, habilitáronse parámetros dos patios exteriores nun valor de preto de 29.000 euros, co cal foi unha obra dunha contía importante. E o certo é que se pensamos na posta en marcha dos colexios e lle engadimos os 15.000 euros dos Bos Días Cole, os 27.000 euros en axudas á escolarización, sexa en transporte ou sexa en material, e esta inversión que rondou os 65.000 euros, o certo é que a posta en marcha ascende a máis alá de 100.000 euros, o cal é unha cifra para as arcas municipais de certa relevancia, deixando en marxe o persoal e deixando en marxe tamén o gasto corrente, e sen contar, por suposto, outro factor importante como é a Escola Infantil Municipal, que nese sentido conceptualizo a noutro eido, pero que ascende tamén a inversión a máis de 200.000 euros ao ano. De aí a importancia, non? Porque a educación é trascendente, é un piar elemental da sociedade, e eu creo que é o camiño para solucionar moitos problemas que atinxen á cidadanía, e tamén é o camiño para seguir transformando a sociedade hacia a vanguarda e hacia o progreso, non? Por lo tanto, todo o que se faga en educación
sempre é importante. Mais alá de que moitas veces facemos moito máis do que por competencias nos corresponde, que nese sentido si é certo que se está dando un proceso nestes días que nos levamos con moito sixilo, porque sempre contemplamos a política, como xa teño comentado noutras ocasións, dende o punto de vista da moderación, do sentido común, do equilibrio. Pero si é certo que a nova concesión que hai para a cociña no Colexio da Silva pretendía levar a cociña a outra zona centralizada e, polo tanto, que non se disfrutara da cociña no Colexio Celso Emilio Ferreiro. Nós mostramos dende un principio todo o noso apoio tanto ao Colexio como á propia AMPA, tamén fixemos as nosas xestións en comunicación coa Xunta de Galicia, está habendo reunións ao respecto e pensamos que vai ser posible paliar esta situación para, desde logo, non ter que chegar a medidas que fosen máis contundentes socialmente, que nós non lideraríamos, pero que sí secundaríamos, non? E secundaríamos principalmente pola nosa maneira de pensar. O certo é que creo que era Sylvain Timsit quen decía que había 10 estrategias da manipulación mediática que se viran ao longo da historia dun modo repetitivo. Unhas estrategias que foron atribuídas erróneamente a Noam Chomsky, pero non eran de Noam Chomsky. E unha delas era a da gradualidade. E o certo é que se pensamos nos servizos públicos, principalmente na educación e na sanidade, o retroceso que dende fai máis dunha década viviron, se iso se producira en medio ano, a reacción social e a reacción política sería brutal. Pero, ao ser pouco a pouco, é certo que é un proceso que pasa máis inadvertido, pero é un proceso ante o que non debemos ser indiferentes, porque a indiferencia acumulada acaba xerando un peso morto que despois é imposible de levantar. É unha metáfora que solo empregar, que é a metáfora da rana fervida, non? Unha rana, se mete nunha pota ca auga templada, está cómoda. Incluso, según vai quencendo a auga, podes atopar máis cómoda aínda, pero chega un momento no cal se queima e xa non ten forzas para sair. Nós vamos intentar que iso non suceda no social e o igual que é normal reivindicar dende un punto de vista ideolóxico e sin entrar en concrecións o que estou dicindo, tamén creo que temos que ser prudentes, temos que agardar e temos que seguir defendendo a cociña do Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, que estivo desenvolvéndose durante moitas décadas. Este é un proceso que xa se viviu en máis ocasións e que temos que rexeitar frontalmente, porque é un servizo público e, ademais, nun colexio que ten 4 alumnos e alumnas máis que no curso anterior, co cal non se xustifica de ningún modo, non? E cando digo dos recortes e digo do aforro, é evidente que a Administración Autonómica xeralle un aforro porque se permite no pliego que haxa empresas que vayan á baixa porque aforran á hora de facer a comida nun centro propio e despois repartila, pois é evidente que iso supón unha merma no gasto da Xunta de Galicia, pero tamén é evidente que iso supón unha merma no servizo que se lle dá aos nosos nenos e ás nosas nenas. Efectivamente, unha merma na calidade á cal pois nos temos que enfrontar, non? Un proceso semellante vívese co Servizo de Axuda no Fogar. O Servizo de Axuda no Fogar estáse financiando a 12 euros en dependencia por parte da Xunta de Galicia, cando a licitación ronda aquí os 19 euros, estou prácticamente seguro que a día de hoxe non baixa dos 18 euros en lado ningún. Neste momento, coa pirámide de poboación que hai en Galicia, con envellecemento de poboación que se está sufrindo, e con cifras como a da propia Cerceda, que ten 870.000 euros de dotación orzamentaria no Servizo de Axuda no Fogar, non é un tema menor, pero eu tamén recoñezo e teño comentado que sempre penso a nivel institucional, e sempre penso no interés público, e para min as cores están nun segundo plano. Por iso que tamén creo que, ao igual que 12 euros de Servizo de Axuda no Fogar para a dependencia é unha cifra irrisoria, que o que fai é que, según che conceden máis horas, te vayan hipotecando, tamén creo que a nivel estatal, que se dá unha aportación finalista ás comunidades autónomas, temos que loitar porque, ao final, haxa unha cifra que estea adherida por lei e que sea realmente realista con respecto ao gasto en servizo de axuda no fogar. Non é simplemente aportarlle á Xunta unha cifra determinada, senón que deberíase por lei
ou baixo algún método que xurídicamente estea mellor fundamentado do que eu poida establecer, ter unha cifra que ao final pois obliga que por lei a concesión de horas non sexa unha hipoteca para os concellos, que se queixan moitísimos concellos de moitas cores, é seguro que en determinados casos en peor situación que o noso, non? E neso temos que ir reivindicando pouco a pouco, porque se o concello está liberado, se o Concello se enfronta ás súas competencias ou no caso de que lle deleguen outras, conta cos fondos apropiados para facer fronte ás mesmas, vai ser cando realmente teña unha dotación importante para seguir avanzando e para seguir dotando de outros recursos á veciñanza. Daí a importancia sempre do aforro e lóxicamente, da mellor xestión dos recursos. Ben, pois tamén falando dos recursos, evidentemente ao comenzar xa a vida política municipal, en este caso xa cando comeza unha nova legislatura, xa hai reunións do seu grupo de goberno, hai xunta de goberno, xa podemos comprobarlo ademais, os que andamos polo Concello, o movimento entre concelleiros, non sei se hai algo interesante xa que podamos anunciar en estas xuntas de goberno. Bueno, houve unha xunta de goberno na semana pasada na cal se aprobou a licitación do novo contrato de enerxía eléctrica, non? Que pasa a mans de gas natural. Que é unha inversión importante. É unha inversión moi importante, porque ti date conta... Importante, xa non chamamos inversión, gasto importante. Sí, é un gasto importante, sí. O concepto correcto é o gasto porque iría no capítulo de gasto corrente do Concello, non? Ao final hai 3 bloques moi diferenciados que despois se subdividen noutros grupos, pero que son o capítulo de persoal, o capítulo de inversión e despois, a grosso modo, o gasto corrente no cal se incluiría o gasto eléctrico. Durante o ano 2022, como moita xente sabe, pola situación internacional, o prezo da luz incrementouse unha barbaridade e o Concello, como o resto das administracións, tampouco foi alleo a iso. Nós tiñamos un contrato que ata aquel momento nos favorecía en grandísima medida, incluso ao primeiro éramos dos concellos que máis paliada tiña esa suba e que máis a amortiguara, pero, aínda así, a finais do 22, o certo é que, con respecto a principios, incrementárase nun 50% o gasto en enerxía eléctrica por parte do Concello de Cerceda, algo que se veu paliando con contratos transitorios dende inicios do ano 23, e que o que conseguimos que o gasto en luz se reducira dun 700.000 euros, que era o pico no que estábamos a finais do 22, a uns 635.000, 640.000 por mes, que é a cifra na que nos estamos movendo. Por mes non, por ano, pero pasando a cifra anual ao que estamos gastando por mes a día de hoxe. O certo é que deste modo pasamos a estar máis regularizados a nivel administrativo, non hai que escondelo, evitamos un recargo do 20% no ano 2024 que se lle iba a aplicar ao mercado regulado, e, ademais, pasamos a estar no mercado libre, que é o que se recomenda neste momento. Seguramente, no contexto de outras inversións e de outros servizos, pois esta sexa unha nova que pase inadvertida, pero é o que decía antes, é unha nova moi importante, porque nos libera recursos para atender outras cuestións e para seguir dedicándonos ao que máis nos gusta, que é impulsar política para a xente de Cerceda. Ben, pois, en este caso, nestas xuntas de goberno, tamén puderon falar vostedes de obras que se están rematando, obras que se van a facer. Fai pouco, pois, podemos comprobar Xermar, accesos eólicos, a Rúa Ordes na Silva, non sei se sabe algunha máis que está rematada ou rematada, e tamén podemos falar de que, por fin, esa curva Nouval en Queixas, os que pasen por ali, xa hai uns días que poden comprobar que iso está prácticamente rematado xa, despois de un tempo. A parte das citadas, rematada tamén está a conexión peonil coa igrexa de Meirama, nun estado moi avanzado a senda peonil da Vila Cobeláns, na aldea de Gandarouta, e o certo é que seguimos traballando, non? Agora mesmo estáse facendo mellora de firma en Carballal, en Carril, na Brea, na Pociña, en Lodeiro de Abaixo, e tamén é certo que esa obra que acabas de facer referencia, que é o endereitamento na 2403, á altura do Vilar de Queixas, por parte da Deputación Provincial da Coruña, era un proxecto do propio Concello de Cerceda. Era unha reivindicación que tiñamos con Valentín González Formoso, presidente da Deputación Provincial da Coruña, porque era, digámoslo así, un punto negro. Deste modo, faise un endereitamento
que evita aquelas curvas perigosas, a máis mellórase a intersección hacia o Val, co cal é unha mellora moi sustancial que estivo cifrada aproximadamente en 166.000 euros e o proxecto fora aportado no seu día polo Concello de Cerceda. E aí seguiremos reivindicándolle actuacións á Deputación Provincial da Coruña, máis alá do que veñen ser os plans de obras e servizos cos que nos dotan de financiamento tanto para facer obras como para impulsar benestar social. E neste momento pois, xa estemos concedida e temos que sacar a contratación o antes posible o campo do fútbol do Outeiro, máis coñecido polo campo do fútbol do San Martiño, e o próximo compromiso, como xa anticipei noutras ocasións, é o cambio, a sustitución do campo de erva artificial do Roxo. E así hai que insistir, non? Porque é o que antes comentaba, a política, ante todo, é economía, é aportación de diñeiro que, lóxicamente, ten que canalizarse a través da burocracia, que, por certo, ten que ser o máis simple posible, porque a burocracia, canto máis complexa, máis restringe a economía. A burocracia, cando dá luz verde, non digo ao tolo, si con criterio, pero cando dá luz verde aos proxectos, a economía vive, lóxicamente, unha ampliación e un desenvolvemento. E por iso, nos tratamos sempre de ter os medios e de axilizalos, se ben é certo que a administración cada vez ten máis burocracia e iso é inevitable. De iso non me podo culpar, simplemente temos que tratar de loitar por sacar as cousas adiante o antes posible. Para axilizar todo isto, alcalde, seguimos na radio e na televisión de Cerceda, pois hai que facer reunións continuas, sabemos que ten que andar pois, nas diferentes administracións, Xunta, Diputación, etc. Fai pouco mirámolo tamén no tema do Ecorrally, que ademais Cerceda vai a ser uns dos seus patrocinadores, ou ao menos vai a pasar polo noso Concello. Vostede saliu unha foto, eu puden mirar na prensa, non sei se que nos conta do Ecorrally do que vai a conlevar para Cerceda. O Ecorrally pasa por 16 concellos, non? E quero deixar moi claro que nós patrocinadores non somos. Iso que quede claro dende un principio, sobre todo polo feito de que fun invitado por varias marcas, ao igual que outra xente que está en política, a participar. E imos a participar sen ánimo de competir con ninguén, pero, bueno, si amosando ese apoio, é un pouco, creo que ten toda a coherencia, non? Porque se tanto levamos feito polo aforro enerxético, se hai unha proba automobilística que traballa en favor da concienciación do aforro enerxético, é o Ecorrally. E nese sentido tamén quero anunciar que estamos traballando nun prego dende fai meses para sacar 3 puntos de recarga, en principio serían 3 puntos de recarga, iso de máximos, ao longo do Concello de Cerceda para vehículos eléctricos. O sistema sería moi fácil, o que busca é un equilibrio entre os intereses das posibles concesionarias e o propio interés público do Concello. Sacar unha concesión de manial dun espazo público durante 12 anos, para que a compañía que gane, sexa Acciona, sexa Iberdrola, o poida desenvolver, e despois un porcentaxe da facturación a máis un canon que revirta en favor das arcas municipais, co cal ten interés para todas as partes, con un engadido máis, que é o de que imos adaptando Cerceda hacia o futuro, que si é certo que eu non creo que o vehículo eléctrico sexa o futuro, porque iso vai ser absolutamente insostible, e si creo que o camiño vai ir máis en favor de outro tipo de tecnoloxías, como ven sendo a do hidróxeno, precisamente, sí, a do hidróxeno, porque son moito máis adaptables, e ademais o tema da infraestructura eléctrica para os vehículos puramente eléctricos é unha complicación para a cal neste momento non hai resolución, e ademais as consecuencias ambientales e de sustentabilidade que xeraría son totalmente inabordables, non? Pero si é certo que vehículos eléctricos vai haber e cada vez máis, e hai moitos máis dos que se perciben, e despois Cerceda, máis alá dos vehículos que aquí están matriculados e dos coches da veciñanza de aquí, tamén hai moita xente que nos visita, non? En ese sentido, creo que vai ser unha parte atractiva e unha parte que é win to win, que ganamos todos, como se dou outras veces noutros moitos eidos vencellados ao noso municipio, como pode ser, sen ir máis lonxe, a concesión da instalación de pádel. E así podría seguir con outros exemplos nos que, lóxicamente, hai un beneficio privado, pero
tamén se fortalece o servicio público. Ese é o noso modelo de xestión, equilibrio e progreso, como teño repetido en moitas ocasións, é a nosa filosofía e políticamente, desde logo, con esas ideas irei á tumba. Ben, pois xa para ir rematando, vou aproveitar tamén, porque de eso sí que non falamos, que foi o remate do Parque Acuático. A última semana o tempo non acompañou, pero en xeral, polas cifras que podemos comprobar, semella que foi como fai 2, 3 anos, incluso antes da pandemia, non? Sí, a verdade é que funcionou moi ben. Non houbo en cifras absolutas tanta xente como o ano pasado, quedámonos un pouquiño por baixo, non recordo agora exactamente, pero un pouco por debaixo dos 130.000 visitantes, e a nivel de ingresos un pouquiño por encima. Superamos a barreira do 1.000.000 de euros, o cal tamén, agora que estamos aquí na tele local, pois, desde logo, é interesante, unha vez máis, para as arcas públicas das que somos dependentes todas e todos os veciños da Cerceda. Agora mesmo o que temos é que traballar en dotalo de novas instalacións. Decía outro día tamén na Radio e Televisión da Cerceda que temos aprobado unha subvención de paseo fluvial para melloralo e para alongalo cara a carretera que conecta Xesteda con Cerceda. Nese sentido, pois está claro que a zona se sigue valorizando. E tamén temos concedida unha subvención en placas fotovoltaicas que xerará aforro, a máis tamén nos servirá para facer quencemento térmico da auga. Mais alá diso, o meu soño sería sacar outra instalación de tobogáns máis espectacular aínda que os que hai hoxe en día. Si é certo que non existe ningunha liña de financiamento de outras administracións que nos permita facelo, co cal temos que tratar de facelo ou ben con ingresos do propio parque acuático ou ben con ingresos de outras actividades económicas que se vayan dando en Cerceda, sempre que se manteña o contexto actual. Dado que o futuro sempre é incerto, nese sentido eu non podo marcar un prazo, nin podo determinar cando será, nin como. É certo que nós manexábamos un proxecto que tiña no seu día unha contía aproximadamente de 1,5 millón de euros. Hoxe en día tería que, lóxicamente, adaptarse aos novos prezos, e aí o temos na recámara para sacalo adiante cando sexa posible. Pero eu eso non podo prometer unha data, nin siquiera decir que se poida comezar a impulsar neste mandato. Farase cando se poida, porque hai que estirar o pé segundo dá a manta, ás veces arriscando algo, porque se non tes a determinación de arriscar, é imposible impulsar actuacións que realmente sexan transformadoras para o territorio. Simplemente te dedicarás a facer gasto corrente e manterte co mínimo, pero sí facelo con cabeza, porque hai que pensar sempre na sostenibilidade do que está por vir, que é un termo que se usa moito ambientalmente, pero a sostenibilidade económica tamén é fundamental. Moi ben, alcalde, pois con isto rematamos. Nada máis, quedamos citados, se pode ser, canto antes, para que siga informando os veciños de cousas interesantes para eles, principalmente, non? Bueno, eu encantado sempre, é evidente que temos moito traballo no día a día, é certo que moitas veces estás tan enfocado no labor, pois que te esqueces de transmitilo, non? E despois tamén hai moitísimo labor que está fora dos focos, que está fora das cámaras, pero que é estrutural para os intereses de todas e de todos nós, é unha ledicia tremenda poder acometelo, e con todo o ánimo aí seguirei rodeado do meu equipo, que tamén están moi contentos e moi ilusionados. Moi ben, pois moitas gracias por estar con nós. Graciñas, bo día. A todos vostedes, saúdos, gracias por estar aí, disfruten da xornada. Moi boas tardes.